Ola, que tal? Estamos xa, arranca aquí o programa número 115 de Recuncho Gamer Podcast. Que tal? Como andades toda a xente que xa andades por ir no canal de Twitch, como cada martes ás 10 pasadas da noite? Un saúdo xa por aí, anda por aí Lilium, Xerxes, Tas Rex, que anda máis entre por aí. Despois tamén, a John a mí non saúdo, porque anda por aquí, pero teño que manter os costumes. Então primeiro saúdas a Lara. Que tal, Lara? Moi boas. Boas noites. Que estamos mortos de frío, pasados por auga. Hoxe estou máis tranquilo, pero sí, bueno, un saúdo tamén sobre todo a xente da Provincia de Pontevedra e tamén por Ourense que estive aí cando máis duramente todo. Espero que todo o máis ou menos en orden que poda ser. Agora sí, como vimos en orde aquí, John, a mí, que tal, moi boas? Hola, moi boas, que tal? Como estades? Bueno, e un saúdo tamén a xente que nos está vendo en diferido no YouTube, Spotify, Vox e outras plataformas. Que tal, como andades? A semana pasada, bueno, tínste a semana pasada, non, John? Sí. Pero sí, estive. La taches moi boa. Primeiro programa do ano, Lara, pode ser, sí. Sí, primeiro programa do ano, sí. Que tal, como empezou a nivel xoguístico? Pois empecé a xogar o Sunland, que foi un agasallo maravilloso, porque estou no pasando pipa, vamos. Estou encantado. Lembremos que creo que o último xogo con deseños de Toriyama, bueno, salvo igual o que se está falando ahora que vai sair tamén un Dragon Ball 9, certo, sí. Acabo de dar un cousa como estabas antes, acabo de acordar a información, efectivamente. O Dragon Ball novo H1000 ten aínda algunha ilustración nova de Toriyama. Toriyama, pois, saúdo que nos estará vendo desde o ceo. Seguro. Pois hoxe temos un programa que máis ou menos unha vez cada temporada nos toca, que vai ser un xogo máis melómano, o sea, aquí vamos falar de melóns, e tamén de música, neste caso, de escoitar música, e neste caso imos centrar a parte final do programa pola parte da música retro, sonoridades retro, chamamos, o sea, non falamos tanto de consolas retro, que aí xa podemos ir cos máis modernos, non? Pois eso, deses sons de Mega Drive e Super Nintendo para atrás, ese tipo de sonoridades, que pode ver xogos posteriores que tamén nos le ven ali. Antes de ir tamén con este programa, falamos un pouco de actualidade, que tamén máis cousiñas esta semana que comentar, e lembraros que tedes en @recunchogamer, pois tamén máis información tanto en Twitter, en Instagram, en Blue Sky, en TikTok, e que logo tamén, mira, que non comento tantas veces, que temos canle de Telegram, que aí tedes avisos tamén de cando abrimos directos e tamén cando subimos novos vídeos, como por exemplo hoxe, que temos un repaso de 9 videoxogos galegos que se presentaron na Game Jam Carlos Casares, dentro galego con humor, e que xa podedes repasar na canle de YouTube. Se estáis no Telegram, por exemplo, pois faremos un avisiño hoxe. No Telegram sempre Telegram un pouco a vida, non? Teño que ahora meteron aquí sons novos no programa este que usamos para facer o podcast. Meteron efectos de sons. Bueno, non é mesmo, xa buscarei un badum. Cargan lento, pero bueno, en fin, non reparamos en gastos. Dito claro, pois veña, vamos a meternos en tema modo actualidade e despois imos co mundo bandas sonoras. All inside! Vexo yo un motivado hoxe, Sí, hoxe está, son os bailes que usa cando poñemos bandas sonoras Sonic R. Só que versión hip-hop. Versión ceibarrimas. Veña, pois, xa que estás ti de MC, John, con que comezamos hoxe a nivel novas? Pois a nivel novas temos que hubo un Nintendo Direct, que agora lle chaman a todo Nintendo Direct, onde mostraron o tráiler do novo filme do Mario, que vai sair o día 1 de abril. E non é unha brincadeira do Día dos Enganos, que tamén se celebra o 1 de abril, é certo? O 1 de abril teremos o filme Super Mario Galaxy. E no novo tráiler que sacaron, podemos ver a Yoshi, que é a maior novidade deste último tráiler que mostraron. A parte da data, pois que xa vimos como vai ser Yoshi, que mola moito. O tráiler, pois que nos estés escuitando, comeza cunha fase do Mario Odyssey, coa fase que estaba creada en México. O deserto de Pirámide Invertida. De mes. Como comentabas, eso sae para 1 de abril. Bueno, eu non o vin, xa estou non vendo agora por
Digo mismo, Mira, ao final vin o trailer da nova peli de He-Man, pero non vi este. O de He-Man. Vale, off topic completamente. Hai xente que se enfadou moito porque fixeron unha brincadeira con He-Man que cando é ser humano ten na mesa os pronomes, pon He-Man, he/him. E xente dicindo que é super woke. Pero se é He-Man. He-Man. Que problema tendes con pronomes? He-Man. É unha brincadeira con iso, xa está. Pero estamos vendo Mario mola. Eso. Bueno, non sei que cousiñas hai así máis detalle. En que se chame Mario Galaxy, neste caso, lembremos, non vai estar ligada directamente coa trama do Galaxy, en que se recuperan personaxes. De feito, xa aparecían personaxes do Galaxy na anterior e demais. O que ten bonito o tráiler é que a música é música do Mario, todo da saga de Mario, cousa que non fan os filmes de Sonic. Bueno, os trailers de Sonic sí que o fan. Despois pasan. Bueno, o caso, vimos aquí, por exemplo, o traxe de Ra do Super Mario Bros. 3. Tamén aparece nun momento Mario e Luigi bebés, referencia ao Yoshi's Island. Entón aparte de ser Super Mario Galaxy, ten referencias a moitos xogos da franquía de Mario. Aparece un son do dinosaurio que non é Yoshi, pero estou vendo que é un 46% mellor. É o dinosaurio do Odyssey, o dinosaurio realista do Odyssey. Sí, será algo así. Nada, pois eso, seguramente pois cadará un especial como fixemos cada primeiro filme, pois os que nos dé tempo a verlo así na semaninha, pois verémoslo. Falando de cine, que ainda non comentamos, pero xa esta semana saiu a peli de Silent Hill 2. Bueno, o retorno do Silent Hill, que está inspirada na segunda entrega da saga. O que por aí non pintaba ben. Iso que a primeira estaba ben, digamos, a primeira do mesmo director, logo hubo unha que saiu polo medio directa para cinta, para videoclub, pero esta que era o mesmo director, eu que lin por aí que pero bueno, seguramente cae esta semana, así que se dá tempo facemos tamén review aquí no YouTube. Non sei se tedes interés en vela ou demais, ou vistes anterior. Eu creo que vin a primeira. Esa sí que a vin. Non está mal, descarrila, pero despois, pero tamén está aí. Está aí. Máis cousiñas. Vamos por lo que non nos pillo tempo, que últimamente estamos aquí cos tempos, nos vamos para máis a hora e media, que entendo que vos celebrades, pero non só son os mércoles non. Vamos ir con unha nova que nos pilla primeiro de parabenizar para nós e tamén a outra xente do mundo do videoxogo galego, que nos premios de Buego, que saíron os finalistas tras o proceso da primeira fase de votación, pois temos unha serie de uns 17, 18 proxectos que están relacionados con Galicia. Entre eles temos a Recuncho Gamer, finalista de mellor medio audiovisual. Outra vez, despois de 2021, de estar xunto a Night Game, Chiclana and Friends, Eurogamer, como este ano, outra vez, estamos tamén xunto a Vida Extra Retro, servidores. Así que, básicamente, creo que todos os anos o mesmo, cambian os dous. O sea, están a Night, Chiclana, Eurogamer, no ano primeiro, pois nos tocou outra cousa por aí, pois este e demais. Que poder facer, xente que nos este escoitando? Tedes ata o 31 de xaneiro para votar na páxina dos premios de Buego, que se buscades calquer navegador buscador premios de Buego, xa vos sairá, e se non deixaremos tamén na descripción do vídeo, e agora mesmo estamos deixando polo chat os que estedes agora en directo no Twitch. Nada, podes votar por nós. Máis cousiñas que hai por aí. Temos un fío en Twitter, en Blue Sky, que tamén podedes consultar para ver un pouco todos os videoxogos que hai, pois eso, que se poden votar relacionados con Galicia. Temos tres videoxogos en galego, como son o Basureroes, o Mail to the Moon e o Camper Van. Outros que tamén están relacionados con Galicia, como son o Aureole, Winds of Hope, falta outro por aí que me perdonen agora, que estou de memoria, pero en fin, que tedes todo un fío. E tamén hai eventos como a Pixel a Feira, que tamén nos pilla preto por motivos que xa coñecedes, tamén o Atlantic Games Conference de Carballo, xente como Adrián Suárez, que está con 4 categorías, que xa que para un pouco, que dixos demais, que compartiu unha con Ramón Méndez, que tamén amigo aquí da casa, que tamén coñecedes, Eva Farto, que tamén estivo aquí fai pouquiño no podcast,
tamén como de rejugando. Entón, bueno, eso, que tedes varias cousiñas. Universidade de Vigo como centro de formación, iso tamén no Twitter e no Blue Sky tedes aí un fío dos últimos que puxemos, pois eso, para que teñades unha guía de cousas que votar. Así que non está nomeado, que pregunta varias persoas, está mellor humorista John Amid. No momento, no, pero porque non hai esa categoría, senón xa se andaría. De novo, grazas, porque tamén, bueno, pues houve xente que nos deu aí o mimo para chegar a isto. Eu tamén desa parte de Pixofeira que me toca, pois tamén agradecer que estamos con eventos como Retro Barcelona Indie Dev Day, o Guadalindi, que tamén xa é un clásico, e o evento este que hubo en Madrid, que estaba Yuzo Koshiro, xa que vamos falar hoxe de música rap, pero tamén encaixa moi ben. Bueno, que é unha honra. Dito, Cal, quédanos unha última cousa, que por que pos aquí o de Xo Galego? Que había que comentar algo. Eso, está aquí na escaleta Xo Galego, pois nada, lembrad que tedes xogalego.gal para donde aparecen un destes videoxogos que están finalistas en galego. Temos aí metidos xogos recentes como Superboden GP, perdón, Superboden Rally Edge, que é como se chama o novo, que tamén tedes a crítica na canle. E nada, seguiremos actualizando fichas. De momento estamos nas 140 e pico fichas. O número total que calculamos de momento co que temos localizado son 260. Bueno, es en primavera xa estemos aí co tope ben feito. Dito, Cal, antes de meternos con música retro, vamos comentar unha serie de cousiñas así de bandas sonoras que queríamos comentar, máis alá do tema que vos mandamos a vos, pero vamos xa a irnos ambientando nalgún dos mundos musicais sonoros de hoxe. Pois con este pouso voulle ceder a palabra a Lara a onde nos leva esta música. Pois isto é un tema que se chama Equinox, que sae no xogo do Kingdom to Crowns, que falei del, non sei, o da memoria de Yago, nalgún capítulo. Pero non me acordo o xogo. Non me acordo de cal. Bueno, que é un xogo é un xogo de 2018, o primeiro que saliu, que é un xogo pixel art, de scroll lateral, de estrategia de construir un reino. E ten unha estética moi chamativa, porque eso, ti moveste en scroll lateral por este mundo tan bonitiño, tes un lago debaixo, sempre tes agua debaixo, un fondo moi bonito detrás, e o que tes é que ir construindo o teu reino e evitando que unhas criaturas que se chaman os ávidos veñan a destruir todo o que fas polas noites. E que che rouben a coroa, que entonces cando pues, o teu rei morre e volve un pouco máis adiante. Este xogo a min gustoume moitísimo e realmente quedei moi enamorada da banda sonora, que ten sempre estos tonos de fondo que son super relaxantes neses entornos tan bonitos diseñados nos que estás, mentre estás construindo esta música está sonando de fondo, e esta canción en concreto non sei, tenme flipada. Poño moitísimas veces, estou escoitando moitísimo de fondo. É unha canción que me parece moi fermosa. Todas as da banda sonora parecenme moi chulas. E foron compostas por Amos Roddy, que é un compositor de xogos que xa ten pois algunhas máis por aí, como pode ser Citizen Sleeper, que tamén é un xogo así indie, e nunha das últimas actualizacións do Minecraft tamén fixo a música. E a verdade é que ten así un pouco contraste con respecto, digamos, ás épocas nas que estuve vendo aquí un pouco que se ambienta, que digamos que soa un pouco máis como ciencia ficción, o sea, un pouco música sci-fi de relax, pero sí, é un contraste que é interesante. Non sei se queres destacar algunha canción máis desta... Ten outra canción, este xogo que é a de Blood Moon, que é cando de vez en cando aparece unha lúa vermella, unha lúa de sangue no ceo, polas noites cando xa están os ávidos, eso é que vai ser un ataque moitísimo peor. É un contraste moi forte porque como que toda a música do xogo é super chill, e despois ten este tema que é eso, o aviso de que chea esta lúa vermella. Está chegando, cuarto crecente. É unha canción así moi escuriña
campiña que vai subindo en intensidade un pouco, é un contraste, é un momento ese de cando empeza a soar isto xa sabes que vas ter unha noite desas durillas. É un contraste, é unha canción así moi contraste cas outras que son moi relaxadas. Tamén este xogo ten unha expansión que entendo que tamén fai un cambio tamén na banda sonora. É unha nova campaña que saliu no 2021 que é Northlands, que pois é o xogo pero cunha estética enfocada a este rollo máis vikingo. Non me gusta nada. Sorpresa que eu fale destas cousas. Entón o xogo o sistema é prácticamente o mesmo, cambian algunhas cousiñas. Esta vez a banda sonora fixo un grupo de folk noruego-soco que se chama Calandra. Cambia un montón porque quita ese rollo máis como moderno que tiña Amorrodi no outro, é moi folk todo, pero tamén é super relaxante e as cancións son preciosas. Sí, pero sigo o mesmo pouso de ter como un colchón. Son moi chulas, son cancións que eu suelo ter de fondo, para momentos de relax, e a mí encantame. A verdade que me parece un acompañamento tremendo para o xogo. É unha cousa que o completa un montón. Entonces eu quedei encantada tanto co xogo como cas bandas sonoras. Ten outra, pois como facendo o mismo que no outro, a canción que soa cando saen os ávidos, sobre todo cando tes estas lugas de sangue que siguen habendo, pois cambia o tono moitísimo. E tamén ten ese rollo moito máis oscuro que rompe completamente co rollo este máis folk, máis suave, máis das outras cancións. Aí ven a Barancupeiro. Sí, aparte, é unha cousa a nivel musical moi básica de ter, pero novamente cando perigo de tal, o que faz primeiro reforzar graves, os graves aí, tamén anterior había como un rai moi tal, e aquí xa de principio, hasta antes de que arranque a música, é un recurso para contrastar o etéreo do outro, o relax do outro con este. Neste caso xa o tribal tamén deso. De todas maneiras, así, seguen sendo bastante chill, o sea, é como que mantén dentro dun chilismo, tes varias maneiras de expresar situacións. Tes este pequeno cambio de que, porque a situación cambia e tal, pero sigue sendo unha canción moi chula. Lembremos que este grupo da expansión chamase Calandra, non Calandraca editorial, como dixerxes, que eu tamén o pensei, pero estaba que a tontería. Bueno, pues, recomendamos tamén o show que ten pinta bárbara, que é o Kingdom Two Crowns, que imagino está en plataformas en PC. Sí, todas partes, sí. Sí. Chiliwillismo, efectivamente. Estamos aquí soltando unas palabras que pa' qué. Bueno, John, vamos a defraudar hoxe un pouco a Xerxes. Eu creo que anda por aí polo chat, que normalmente espera grandes cousas de ti. Hoxe non vai haber de momento, salvo que o chat na resposta non chegue, non vai haber Sonic e Pokémon. Non, porque a pesar de que Sonic e Pokémon son dúas franquías moi coñecidas polas súas músicas, non quero ser tampouco monotemático, vamos a abrir un pouco o espectro. Entón, estamos ouvindo agora unha musiquiña que é dun xogo que se chama Pinout, que é un xogo do que xa falei no episodio do podcast en que falamos de xogos de móvil. Que é un xogo de móvil, un pinball, en que tes que chegar o máis lonxe posible. Non ten máis, un xoguiño simple, entretido, tes un tempo límite, recolles unhas boliñas que che dá máis tempo, tes que chegar arriba de todo. Entón tes que conseguir subir a bola todo o que podas. E entón eu supoño que o desenvolvedor do xogo falaría con Douglas Adams, Douglas Adams non, é un escritor, Douglas Holmquist, que é o compositor da banda sonora, e diríalle, mira, teño aquí un xoguiño así, unha cousa simple tal, un pinball así, unha cousiña, fai unha musiquiña calquera así, algo sinxelo. E fixo esta obra de arte.
but not enough to keep from dying. But you're still here, and it still hurts. So you better Moi o que lle chaman Vaporwave un poquinho, vai un pouco na estética de vendose en Wild Hearts, tamén un xogo para que non estedes vendo, ten un pinball pero con estética moi de neón, moi luces así fosforescente todo. Está chulo, non lembraba eu este xogo, que agora está me dando ganas de xogar, efectivamente, telo tanto en dispositivos Apple como para Android. De balde ou pago? As dúas cousas. De base e de... O sea, podes pagar simplemente para poder salvar o xogo. Se non tes que pasarlo todo dunha tirada. Bueno. Pareceme ben, non ten anuncios ni nada, está moi ben fiti. Escollas na vida. Que tocan por aí. E o seguinte vamos a un xogo que se chama Oceanhorn. Estamos falando do primeiro Oceanhorn. Existe Oceanhorn 2 e máis outro novo de Dungeon non sei que fixeron, mas este é o primeiro de todos. É un xogo que ten unha vista isométrica e basicamente un Zelda. É un xogo que se xoga como os Zelda 2D, só que con vista isométrica. E polo xeral a banda sonora é bastante esquecible. Non ten unha banda sonora especialmente boa. Pero chegas ao final a unha illa, a Illa do Ceo, Sky Island, e de repente soa isto, e flipas. Vale, Aventura me dice unha cousa, vas a cabalo? Como? Non, vas a cabalo, non? Vale, es que estou en recurso. Entender a cabalo de terminalo, decía, pero xa o terminei o xogo. De montar a cabalo. No. Pero sí bueno, que ten... Como se chama este tema, lembramos? Este tema é o de Sky Island. Sky Island. Que non é en pantalla. Non. O xogo está moi ben, está completamente traducido ao galego do Brasil, entón podelo xogar. Ten un achievement, non? Unha conquista que se chama churrasco, non churrasquiño, perdón, que me parece super bonita a traducción, que tens que queimar cousas. Vale, entón, iso, este xogo está bastante barato, se esperades a unha oferta, está por un par de euriños, paga a pena comprar. E por último, vamos retraernos un pouco máis atrás no tempo a un dos primeiros xogos indie, non primeiros xogos indie, máis desta nova fornada, non de xogos indie, desta cultura que hai agora de xogos indie. Un dos primeiros, así con fama, foi o Braid. Non sei se vos lembrades do Braid, que é un xoguiño que ten en 2D e ten como unha das cousas de xogabilidade que ten, que podes retroceder no tempo. Entón, se a cagas, daslle o botón, volves para atrás e volves facer, e con esa mecánica tens que ir pasando fases, resolvendo quebracabezas e esas cousiñas. Un xogo así sinxeliño, ben feitiño e tal. En unha das fases, na segunda, downstream, soa esta musiquiña de fondo. Así, unha musiquiña con reminiscencias celtas, non? O xogo irlandés, o fixo irlandés, entón ten este rollito celta. E dis, está ben, mais cando chegamos ao minuto 2 da música, soa unha melodía que non sei familiar. Vamos ver se a recoñecedes. Unha celta? Para que non saiba, isto que está soando é O Son do Ar, unha das músicas máis coñecidas de Luar na Lubre, que é un grupo de folk galego. Michael Field por aí. E xa está, pois este... Para mí foi unha sorpresa cando xoguei o xogo, de repente foi como, espera, esta música coñezo, que está pasando? Sí, bueno, a ver, sí. Hai que ter en conta, claro, non sei, imagino que pedirían dereitos porque entendo non todo o que fai no Ar la Lubre é composición deles, pero creo que o Son do Ar, creo lembrar que era a composición
de Lorna Luben. Entón, non é mesmo que unha cosa se facía moito a comezos de cando empezaba a ver música de videoxogos, que era píllate un Tchaikovsky, píllate algo que xa este libre de dereitos e tal, e faz banda sonora con iso, que eso dábase moito, sobre todo a comezos. E demais, pero bueno, isto, pois aquí aí estamos de feito, eu comentar en algún episodio que ao Celta casi lle pasa iso, que iban a usar unha música o bolero de Ravel. Que xusto estamos xogando ahora tamén, lembrar que no Twitch estamos ahora co Zelda de NES, efectivamente, Koji Kondo quería usar o bolero de Ravel, dixen, non podes. Entón, veña, pois, vai, que chas aí? Bueno, non sei. Efectivamente, pero era o bolero de Ravel, que non lembraba a Capitán Gastón no streaming. Ainda seguimos con iso, van dous ao xubes, veña, vamos aí, veña, ou tres, non sei canto. Vai, en fin. Pois nada, ata aquí quedamos con recomendacións neste caso de John. Esta historia sonave, pero é como que borrada de memoria, así que está ben traída. Rita, creo que non sei se vai traer cousiñas que ao final non pude ver, mandamos unha aperta. Destacamos, xa quen coñece, o Dread Delusion, que aparte creo que non sei se me dixo que tiña en vinilo e demais, así que bueno, que estaba por aí ela, con iso. Pensei que iba a falar do Expedition 33, que creo que un xogo non se falou este ano, entón, bueno, pero bueno, a banda sonora está ben, tamén un pouco de so folclore, neste caso máis de chanson francesa, pero con xogos actuais vou traer un pouco máis actual antes de meternos no retro. A mí gusta moito eso, cando xa xoga un pouco coa música co medio videoxogo, que é unha cousa que non se pode facer en cine, que non se pode tal, entón ese momento de interactividade ou adaptación da música me gusta moito. Entón, eu este mes ando bastante ao Hades 2, e hai unha cousa que destaca que xa pasaba, o sea, isto que vou explicar tamén se pode aplicar ao Hades 1, que non xogachedes, levamos a Hades 2, con secuela do 1, que é un xogo estilo beaten up con roguelike, digamos que tes varios intentos, que van variando as cousiñas e demais, consiste en que vas, digamos, indo distintos puntos do inframundo dentro dunha mitoloxía grega pero modernizada na estética. E neste caso, pois digamos que na segunda zona na que tens que ir baixando, digamos que hai unhas cantas zonas con distinta apariencia, pois que está así como unha especie de baños non sei qual nome concreto, pero bueno, como baños oceánicos, que é como un subsolo oceánico, pois tes que ir descendendo. Ao final de cada zona hai un xefe. Pois, ao final desta zona, vou hacer un puño, que estamos aí, non sei a cousa que, estaríamos aquí. Ao final desta zona vamos ter un rival que se chaman Escila e as Sereas, que é un pouco, eu creo que un pouco homenaxe a Katrina and the Waves, se me preguntades, as de Walking on Sunshine. En este caso, claro, Escila e as Sereas é unha banda de pop rock, así, ten un pouco o repertorio así variado. Entón, digamos que xa desde que comezas na área hai unha melodía que aparece por aquí, que non, digamos, de momento non me escoita moitiño, pero bueno, escoites como unha voz, como un canto de serea, xo un pouco esta cousa da serea dos madriñeiros, e digamos que o xogo ten dous modos a nivel de xogar, que estás ou modo batalla, en plan que tes inimigos, tens que andar contra eles, ou de exploración, pois recoller recompensas ou escoller o teu próximo paso, digamos. E aquí, de momento, ao comezo se escoite como e se estás en batalla metes unha pequena percusión con cascabel. Por exemplo, agora, se nos baixando, vai mantando a canción. Que pasa? Hai un momento que hai un mid-boss por aí que nos rompe un pouco a música, entón esta parte sí que aquí rompe un pouco o mid-boss, pero bueno, cando pasamos este mid-boss, seguimos. Entón a canción va entrando como distintos instrumentos. É un pouco como que está ensayando o grupo. Ti estás escoitando que hai un grupo por aí que está empezando a ensayar un pouquiño, vaise sumando algún instrumento máis. De novo, se estás contra enemigos, pois hai un pouco máis de percusión. Se estás en enemigos, pausas un pouquiño a música. Incluso a veces hai un baixo. Están aí como probando cousiñas. E de feito, cando avanzamos xa un pouquiño máis á zona, hai un momento no que xa vamos poder escoitar a letra. Que aquí temos subtítulos aparte, neste caso en portugués. No mar,
sobre as ondas. E isto dache unha pista de que xa na seguinte sala que vayas xa vas chegar onde eles. Cando xa empezas a ver a letra, xa vas chegar onde eles. Isto descubrí hoxe que era xusto cando empezan a cantar a letra, que non tiña tan medido. Digo, sí que cada vez escoito máis música, ademais. Entón chega un momento xa que directamente pois xa tes a conversa con eles, en plan, cada vez que vas, pois, que ves aquí, eres nosa maior fan. Entón comeza o combate. E moi ben. Olha, este rock. De subtítulos, que é o que está dicindo, básicamente que te quera fogar, cousas de sereas e demais. Unha cousa curiosa é que, claro, os inimigos, ela é cantante, digamos, estila, e logo ten unha guitarrista e ten unha baterista. Podes irlos derrotando. Que pasa se acabas a batería? O primeiro, pois a canción deixa de soar sen batería. Eu creo que vai pasar agora a continuación. Aquí está. Pero ainda non. A ver se matamos aquí a batería. Aí está. De feito, claro, estamos xa sen guitarra e sen batería. E de feito, ahora incluso acabamos con ela, que ainda que logo ten unha segunda fase que volven e demais. Entón, claro, segundo vas avanzando o xefe, e se as matas en orden distinto, pois desaparece primeiro unha, e se non volve outra máis. Entón, claro, unha maneira de narrativamente meter a parte musical, aparte cunha cousa xa a nivel de adaptación de mitoloxía moderna, que as sereas non son os que cantan polo mariñeiros así, non é unha banda de pop rock que apañas e demais. Entón, bueno, funciona bastante chulo. Que chulada. E claro, bueno, é un show que se repite, cada vez tes frases distintas e demais, e todo isto. Pero claro, como é un show que se repite, que, bueno, isto morrerás, tes que volver a intentalo, hai distintas variacións, tal. Este grupo non ten unha canción só. Ten, creo que hasta 4 cancións, por lo menos son as que son testadas. Teño unha balada, hai unha balada que non a vou poñer por aquí, pero bueno, hai unha balada que basicamente é Queen. O sea, isto é The Show Must Go On de Queen, pero cambiando a letra, como que di. A melodía bastante parella, ademais. E aparte creo que das últimas que tal, entón, The Show Must Go On, porque tens que seguir repetindo, tal, entón, bueno, fai unha gracia como xa un xogo que xoga moito con isto, de ir metendo instrumentos en distintas fases e tal, aquí xa está directamente ligado ca narrativa e con unha das personaxes que te tens que enfrontar. Para min é un dos destaques, personaxes a destacar do Hades 2. Entón, bueno, a min cando fan estas cousiñas xoguiños así que tes esa parte tal, me enche moito o cora e demais. E ata aquí a movida. Pois está moi ben, narrativamente moi ben usado, sí, señor. E dito cal, vámonos meter xa un pouco en modo máis retro. Bueno, comentar por aí se que hai alguna cousa parecida en Pokémon Black. Hai máis xogos que fan isto. Eu tamén me acordo algún xogo que creo que teño visto algún máis, pero bueno, que neste caso como é un xogo así recente que tal, nos va a destacar, pois isto. Vamos a ir con un pouco con momento retro. Preguntábamos hoxe, por redes sociais, e tamén ainda podes meter algunha canción nova que estabas por aí, que os que estás por aí polo directo. Pois eso, cancións retro, entendendo a sonoridade retro, pois eso, desde Mega Drive, Super Nintendo a sonoridades anteriores, 8-bit, microcomputadoras, ou incluso menos. Estamos coitando unha recomendación que nos deixou aquí Sara Guardiel, neste caso é o tema principal do Pop-Up, o chamado Cool Ball en Estados Unidos. Non sei se coñeces ti este, que de Game Boy, John. No. Pois nada, é un show de Infogames, estudio francés, que conta ca música do galego Alberto José González Pedraza, que ahora si me soa este señor un poquinho, pero bueno, que é compositor e programador dun número de videoxogos, a maioría publicados por Infogames. O sea que seguramente, non sei se este xogo está publicado por él directamente. Sara non podía precisar un poquinho máis, pero bueno, pois eso, temos aquí sonoridades. Estás escutando a música, verdade? Non estou tolo. Sí. Teño aquí un cruce de cables hoxe ca música, entón pode ser que estou escutando eso. Vale, as cousas poden ser certas ao mesmo tempo. Correcto, pero bueno, neste caso concreto non está dando máis a película de tolemia, ademais.
Outra banda sonora que nos recomenda, por exemplo, xa neste caso de Game Boy Color, pues, Infrogames ao final tamén son xogos de licencias europeas e máis, pois neste caso dos pitufos, o Pesadelo dos pitufos, The Smurfs Nightmare, non sei se este o controlas ti, tampouco. Vale, pero bueno, isto tamén xogo de Infrogames e que tiña esta banda sonora. Te recordan moitísimo as cancións do Asterix da Game Boy. E que tamén son xogos de Infrogames, é o mesmo concepto, estamos pillando cousas. Concepto. Aproveito, antes de pillar aquí a que escolle Lara hoxe, pregunto por aquí, Xerxe, se música retro para motivarte no gym? Non, mas aquí vou sincerar, teño unha lista de reproducción de músicas de Sonic para escutar no gimnasio. Iso é certo. Que non é retro. Non me sorprende nada isto. Si, temazo do Sonic R para arriba, de Sonic Adventure, do Sonic Colors, de Reach for the Stars, temazos. Bueno, hai que dicir que hoxe acotamos o retro a nivel sonoridade, pois iso, estas cousas que estaban, sobre todo, xa consolas que se tiña que facer música co propio chip de son da consola, porque se entramos xa logo en CDs, consolas con CD, pois había consolas que tiñan ainda así o seu chip de son, como PlayStation, Saturn, bueno, Nintendo 64 non ten CD, co que Nintendo 64 tamén, nese aspecto tamén tería sonoridades máis ben entiendo retro, pero bueno, que aí tamén se podían xa ter pezas grabadas como un disco normal de audio. Pero entón, se é un xogo de esquíos, a música só pode ser de chip e non de chop, non? Se non xa non é retro. Bueno, tamén que se vades que moita desta música retro directamente, bueno, destas sonoridades de 16-bit, tedes reedicións en vinilo, por exemplo, en CD, por exemplo, que teño por aquí Streets of Rage, tanto do 1 e 2, que teño poñendo, bueno, teño aquí a Yuzo Koshirada toda, pero tamén teño o Revenge of Shinobi e demais. Nima. E logo tamén, isto xa non é puramente retro tal, pero bueno, hai un recopilatorio que podes coitar en Spotify tamén. Sabes de que vai isto, non? Pero sabes de que vai isto, John? A ver, conta. No, porque no Spotify te lo tal cual. Chámase Sonic and Chill, como antes falaba de Chill do xogo de antes comentaba. Básicamente son remixes tipo lo-fi que lle chaman de temas de Sonic. Estou vendo aquí hai tanto de Sonic clásico como do Sonic Adventure, por aquí estou vendo alguna cousiña. Pero bueno, principalmente, sí, mira, Sonic R e Sonic Mania, o sea, bastante, digamos, dos 90, ou Sonic Mania, que é un pouco con ese legado. O se non me engano, o mesmo artista, creo que é o mesmo, no canal do YouTube de Game Chops encontrades todo. Tamén hai Poké and Chill de Pokémon, tamén hai Zelda and Chill de Zelda, hai de moitas franquías, todo música maravilloso. Vale, e vamos ver se aquí o chat coñece este tema, porque eu creo que non é o xogo máis coñecido desta saga, pero se fai honores ao que fan sempre. Son os temazos, sempre teñen temazos estes xogos. Claro, este estamos aquí un pouco na trampa, porque este xa é un sistema de CD, entón aquí xa hai outras sonoridades un pouco máis ricas. Aquí andamos máis pillados, sí. Sí, no, bueno. Pues a mí me encanta esta canción, que é do Castlevania Round of Blood, gustame un montón, e flipame a versión que fixeron na serie de Netflix de Castlevania Nocturne. Fixeron unha versión desta canción que é brutal. Entonces, van aí en bucle, unha tras da outra. E por eso a puxen, porque despois de ver a serie fai pouco volvín a recordar esta canción e a verdade que me mola un montón. Non sei se tes controlado se é a mesma persoa que compuxo Symphony of the Night, porque sí que sería o segundo... Non sei, pillasme aí, a verdade que non me acordo. Vale. Sería o segundo show con son CD. O Symphony of the Night, se o primeiro o Round of Blood, que ao sair en TurboGrafx ou PC Engine CD, creo que se chama esta, pois iso, que queda un pouco máis así disimulado.
Vamos xa con que nos deixades por Blue Sky, logo imos por Instagram, escoita algúns dos temazos que seleccionastes vos. Vamos a ver, non me deu tempo a pararme na explicación, creo que ven esta vez con vídeo de YouTube, así que, mira, aparte non vi este comentario, pero bueno, vamos a ver se chegamos a conclusión, se anda polo chat por aí nos guía un poquinho no comentario a xente. Primeiro, dinos por aquí Lilium, estamos aquí no Blue Sky. Se podes ler vos así un poquinho, así mentre vou buscando as músicas. A banda sonora entera de Shovel Knight é excelente e está feita con un programa compatible con NES. Escollería o mítico tema Strike the Earth. Por coller un exemplo antigo, escollería o de batalla contra os líderes de canto en Pokémon Silver. Creo que moitas veces non se lembra tanto como original e pareceme moito mellor. Temazo, ¿no? Sí. Se aparte eu esta, mira, xa tiña esta posta en cancións que me gustan. Que non xogues Shovel Knight. Tiña esta e o tema principal. O sea que xusto escoitei moi día de Shovel Knight, está tardando tamén que lle poñei tal. Eu provei o Shovel Knight e non me enganchou, bueno. Popular opinion, pero non é o meu. Eu ca música xamente se vai así, e demais. Mira, a outra persoa que entendeu, ainda que Undertale trampea máis, Undertale trampea moito en xeral, na música tamén, porque sí que ten esa estética, xoga moito con clásico, pero logo igual se mete coros e batería de verdade e tal, bueno, en fin. Explicado rápido, que tampouco máis serie de memoria, pero iso. Dinos aquí Carlos Cés que eso xa que vale o Undertale, dentro do imposible que escolles unha peza, pois eu coido que a canción que máis soa de 16 bits máis complexa do xogo é Death by Glamour, 4 leitmotivs moi ben lanzados con todas as fases de Meltron, creo que se chama aquí o señor. A escuchar aquí un poquinho. Sí, isto pode ser Super Nintendo, polo piano. A Mega Drive non cho fai. Ese violín estriforreixea un poquinho. Vale. E que isto, joder, non creo que este influenciado directamente, pero tendo en conta que é un RPG, o Persona 5 igual toca un poquinho esta cousiña de máis. Pero bueno, aquí está unha escolla que se pode coller casi todo o Undertale, e lembramos que tedes por aí en algún sitio do YouTube na conta Rianxo Gaming, pois tamén parte da banda sonora Undertale tocada en directo, se non estou trabucado, se non que me correxen por aí, pero bueno, tamén hai se tocou ao vivo aquí en Galicia, en Rianxo. Creo que ahora para voltar, que tengo que voltar aquí a máis comentarios, porque creo que ainda seguía, e aquí é que isto lino un poquinho xe aquí en diagonal, creo que había aquí comentario, espera que me sae aquí en desorde os comentarios de Carlos. Dinos das favoritas do Spectrum 128K o Renegade. Esta música. Renegade, que non controle un dos primeiros beat'em up, digamos, como entendemos o beat'em up. Neste caso, pois, bueno, tive versións saían arcade, recreativas, pero logo as versións de microcomputadoras e máis, pois, bueno, iban máis limitadas no audio. Saía un arcade Sotomayor. E aquí estou intentando imaginar, claro, que pasaba nas consolas desta época, temos explicando con outro vídeo do recuncho, que aquí tienes un límite de instrumentos simultáneos. Entón, estou intentando adivinar cantos canles teñen. Creo que hai dúas canles aquí, porque están como mareando moito unha. Entón, o truco que hai que, bueno, pois fago que den nota moi rápidas, entón o oído humano xa se asocia que están como tocándose a vez. Son tres, dinos por aquí tas. Efectivamente, pero hai unha cosa que fai así como como que están dando notas e dachas esa sensación. Para máis eso, efectivamente. Son os canais que ven por aquí que hai.
Bueno, pues este tema do Renegade, se ti sonabache, a ver, creo que ten un pouco estrutura de blues ou de rock and roll, demais, entón ao final son sonidas que poden ser por aí. Ou coñeces esta melodía concreta, John? Esta melodía concreta escoiteina en algún sitio, pero non lembro o xogo, pero xa a melodía. É curioso. Claro, vamos con un caso que creo que é unha única canle. Isto fai cóxegas se estás con auriculares. Está me petando o cerebro. Sí. Sí, pues básicamente isto é do Platoon, un xogo de Ocean, que tamén cuida con Ocean. Neste caso comentábamos claro, estamos indo en orden analfabético. Pero básicamente que este é de tres voces tamén, perdón, este de tres voces. Que había modulación, volumen, estas cousas. Pero bueno, sonaba un poquinho máis agradable quizá o Renegade. É que o de baixo arriba non me vale, é que me está o Blue Sky facendo cousas raras. Entón, decía aquí un exemplo de que destaca Carlos de como se pode facer 48K. Isto é 3 Weeks in Paradise. Isto cun beat, entendo. Parte do gameplay. Que cousa tan maravillosa. Dios, pero... Hai un dinossauro, mellorou. É un dinossauro. No, suele ser unha moa ou algo así. Isto un beat. Un beat que só pode soar un pi a vez. Que maravilla. Entón, claro, hai un salto e hai un efecto de son para o salto para a música. Aquí isto hai un exemplo que se visitades o vídeo que temos de Bixos do Xabrín, que creo que o primeiro que sae Grale, vedes que soa a melodía ta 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 e cada vez que pasa algo para esa melodía entón, claro, pasan estas cousas. Incluso, por exemplo, ahora xogando a Zelda, que está en Nintendo, tiña 4 canes, pero se empezas a lanzar moitas ou mover, facer un efecto de son, hai unha parte da melodía que non hai armonías, vai só a unha melodía sen as armonías máis. E isto tamén en Mega Drive e Super Nintendo. Estás xogando a versión occidental do Zelda, entendo. A versión europea / americana. Porque a versión xaponesa saiu no Famicom Disk. Entón ten máis canais de audio e o son é moitísimo mellor na versión xaponesa que a original. A versión que o Switch Online me deixa. Me demais. Pues, e por último... Sí, iso. Sí, no, pero eso. Sí, é certo, pasa na versión de Famicom, varios xogos pasan con un dos Castlevania, creo que o primeiro, que tamén soa moito mellor a versión xaponesa, porque efectivamente era outro formato que permitía máis calidade sonora. Pois arrancas ao principio, porque esta creo que ides saber a que xogo pertence rápidamente. Vive na cloaca. Contra o mal. Efectivamente, Nintendox. Bueno, era Tartarugas... a versión de Spectrum da recreativa, de Con Op. Que serían Nintendo, sería Tartarugas 2, o sea, as Tartarugas 2, e demais. Bueno, neste caso é Spectrum, pues 3 canles. Bueno, estas señas aquí o que nos apunta Carlos por Blue Sky. Vamos cos temardos que nos deixaron por Instagram. Se podes ir por aí, ir cantando mentre vou pinchando por aí música, agradecelo. Cantando que aquí pon que The Loser Chronicles, sí. Entendo que sea o nome do usuario, da persoa, un saúdo. Fala dunha canción que se chama Jig Jig do Donkey Kong C2, que entendo que é Donkey Kong Country 2. Sí. É moi curioso nesta xeración como Super Nintendo e Mega Drive son completamente distinto. E o peor é que cando desde Mega Drive intentas xogar con a Super Nintendo vai soar mal, e desde Super Nintendo non.
Digamos que o Super Nintendo facía un pouco mellor o MIDI, o que logo lo dicimos os politonos estos de móvil e tal, porque tiña como instrumentos metidos. En cambio, o Mega Drive non, era a puro sintetizador, basicamente, como que entón, funciona mellor para cousas máis electrónicas, a Super Nintendo mellor para imitar instrumentos reais. Entón, aquí nótese neste caso. Eu boto en falta aquilo porque as consolas eran diferentes. Agora, as consolas é como the illusion of choice, non? Todas as consolas ao final teñen os mesmos xogos da mesma maneira, que son igual, que se ven igual. Nos hecho un pouco peor. Sí, a veces tamén tiñamos eso. Cal é a versión que soa mellor de tal show que están as dúas? Que logo, bueno, chegará, non quero adentar acontecementos, pero chegará un momento destes. Dinos por aí, SWOT, o match theme, que non puxen o xogo, do Nintendo World Cup, xogo de fútbol. Como na lista onde atopei non aparecían os títulos das cancións, eu pillei o tema principal, que non vai ser o match theme, pero tamén apareceu o temazo, entón, que mo entenda ben. Esto face de GIF e mandade o Iago Bailongo. Pero bueno, moi ben, claro, está aquí. Así hasta me gusta a mí o fútbol, casi. Bueno, un clásico o Nintendo World Cup. Hai versión xaponesa do xogo tamén. A banda sonora é distinta. Non ten que ver. Entón, sí. No, hai que cambia moitísimo. Que máis temos para aí? Esta dixo a Lara, que sabe de que vai a cousa un poquinho. Pois a Mourelle dio Quiet Village de Jin de Final Fantasy 3. Quiet Village ou Jin, si son dous temas de Final Fantasy 3. Do 3 de verdade, da boa. Non o de Estados Unidos. Neste caso, Nintendo Entertainment System, 4 canles, que temos que para xogar, pero no Uematsu xa estaba, xa da moi ben. Joder, que ben que Uematsu. A outra que nos pon, creo que é esta, que cambian os títulos. Sí. Bueno, sí, estou imaginando bastante a vila. Esta non é unha vila que está dominada polos... O sea, é de día, nesta vila é de día, no Final Fantasy. John, despois Marco Sack dinos aquí que hai infinitos temas incríveis, pero a banda sonora original, a OST do Mega Man 2 é do mellor. Fala en concreto do tema de Babelman. Dicir que a min personalmente eu sempre fun da música do Castelo de Wally, non? Sí. Mais calquera canción do calquera Mega Man da NES realmente son todo temazos, é unha maravilla. Por aquí, eso, destaca neste caso o 2. Que máis temos por aí? Este é de Super Nintendo, que ven agora. Pois David Stekarn sei de Time Tracks, tema principal. Que consola é isto? Ah, sei, en Super Nintendo, sí. É unha maravilla. Non coñezo para nada este xogo. O sea, a portada un pouco a portada está en Crisis, se preguntades, pero un xogo anterior do 94. Joder, eso a peli de espías, serie de espías dos 90, é que moi... De feito, claro, estou vendo que está inspirado nunha... Claro, é que está inspirado nunha serie do anterior, Time Tracks. Vale. Vou poñer un momento a banda sonora. Comenzó Sí, en comenzó el que... futuro.
Misión no tempo. Un policía con una pistola. A ver. Buenos días. Era unha intro destas que non paran de falar, vale, non hai música. Pero esas voces son maravillosas. Un cazador. Efectivamente, era unha adaptación da sintonía disto. Misión no tempo, bueno, nin papa desta. Se alguén coñece isto, por favor, que o diga. Mira, vamos con outra de mundo licencias, neste caso dunha peli, que non vin. Mima, canto teño xogado isto, que recordos. Sí. De que estamos falando, Lara? Te xogo dos Goonies. Concretamente, versión de MSX, que nos recomendaba Luz Pausada, gran cómico, peor persoa, que pon tamén hashtag Yayo Gamer. Sí, un pouco. Vamos con Diego Bouzón, que pillou carrerilla e deixanos 3 temazos. O primeiro deles nos leva a Game Boy. Outro que deixei moitas horas tamén. Eu era máis do Super Mario Land. Gusta máis a do 1, pero é máis virtuoso sacar este son de Game Boy a do 2. Super Mario Land 2, estamos falando, tema da primeira fase. A do 1 para min das miñas favoritas de Mario. Tamén é certo que é o primeiro Mario que tiven, o Land, e logo non volví a tocar Marios hasta, en fin. Isto quedou esta frase. Vamos a ir ca seguinte que nos recomenda o acto 1-1, ninguén lle chamou así, do Sonic 3. Que ven sendo Angel Island acto 1. A mí me gusta máis acto 2, pero bueno. A ver, do Sonic 3, Ice Cap, sen dúbida, é mellor. Claro, Sonic 3 se pillamos Sonic 3 só, senón, bueno, a mí gustame bastante toda a banda sonora e volvemos outra vez a historia de banda sonora que andaba por aí Michael Jackson por detrás, nalgún dos temas. Sí, neste concreto non, pero en algún sí. Concreto, sí. Por iso na última versión que saiu do Sonic 3, pois cambiaron unhas cantas cancións. En xeral para peor. En xeral non, todas para peor. Pero bueno, unha cosa que facía Sonic 3 tamén logo Knuckles era que o acto 1 e o acto 2 collían a mesma melodía, pero dabanlle un xiriño como unha variación que estaba chula. Veña, vamos con agora un RPG de Super Nintendo. O tema de batalla, de combate. Esos coros son tan Super Nintendo. O Game Boy Advance. Que vai ser no mesmo. Bueno, son mellor Super Nintendo que Game Boy Advance, pero concretamente dun xogo que non para, estáse poñendo cada vez máis en valor, cada vez que vexo xente falar del pone máis en valor, pero claro, non chegou a Europa, se non lembro mal, que é o Chrono Trigger. Creo que si tivemos o Chrono Cross, que é a secuela que saiu en PlayStation, pero o Chrono Trigger que en fin, que eu por todos lados estou Pero despois a versión de DS sí que chegou, non? Eso que sí. Versión de DS, non lembro. Non sei se en Advance ou é de DS. É de DS, sí. Pois igual sí. Mellor música do Sonic era a de cando afogabas na agua, en esquecime. Cala. Xa falamos disso en Outero Verde 1, no de fases de auga seguramente tamén falamos disso. Sí. Porque é un tamén, sí. Obligatorio. Vamos cas dúas últimas antes de meternos xa ca lista de hoxe. Dinos por aquí, é legal un tema do Columns de Sega, que non nos saco da cabeza. Bueno. E que isto é Bach fuga, non é fuga de Bach. Va entrando a melodía que imita a anterior e entra outra, que ahora é que é unha fuga, o sea, é puro Bach e Mega Drive e funciona moi ben porque Columns que non coñeza é un xogo de creabacabezas estilo como veréis en Tetris, só que baseado máis ben en alinear cores xoias en cores de filas de 3, tamén se xan vertical, horizontal, diagonal. Non é tan brillante como Tetris, pero bueno, eu tive en meu enganche. Lembro de pequeno que petara o límite de niveis, que era 199,
non sei como fun capaz, agora non son capaz de chegar nin ao 20. O sea, o neno rata, neno Sega estaba aí e tal. Eu tanto non cheguei, pero tamén xoguei moitísimo de pequeno este xogo. E a min a música teme un aquel de medo, non sei por qué. De inquedanza, de desasosiego. É que ten unha nostalgia polo instrumento usado aquí, é que tal. É que isto, claro, isto engancha, podría enganchar con Castlevania tamén, que Castlevania tamén bebe moito de Bach. Pero bueno, este tipo de figuras que son como fractais que se van así superpoñendo. Bueno, que está ben. Hai que dicir que o Columns tiña 2 melodías máis, pero que podía escoller, pero é como Tetris a Game Boy, que todos coñecemos o tema, pois aquí tal. Aquí, ves, aquí xa se pon un pouco progresivo. Non sei, xa se pon un pouco todo. En fin, bueno, claro, esta dura 4 minutos 18 esta versión. Dinos por aquí un recordo que ten as melodías do punk que percorrían a música clásica euro, o super punk, concretamente, sí, cando estás por Europa había o creo que era esa que empregaban algunha máis desas. E por último, dinos por aquí Anxo Vale, Dios, que quitar xa o Columns. Por certo, se queredes coñecer máis sobre o Columns, temos un vídeo con Jenny Dorf, violinista excepcional, xogando con ela ao Columns. Podelo ver en reconchogamer.gal, é o máis fácil de acceder, buscades aí Columns e solamente vos aí. Aquí xa samples de isto é Michael Jackson. Pode ser máis 90. Bueno, pillei un show do Killer Instinct de Super Nintendo que nos di Anxo Vale que soame na cabeza e nin o xoguei. Isto me pasa a min co Shovel Knight, por exemplo. Ou co Undertale tamén. A min iso pásame coa música final do Portal, que nunca xoguei o Portal e a música do final é ¡mua! Claro, eu coñecina o do Portal porque puxeron como canción no Rock Band 2. Da unha de Entón, o primeiro contacto foi aí. Depois, iso. Por certo, me moi ben para lembrar que nada no Patreon poñeremos en Kisa para votar se credes que xoguemos Half-Life ou Portal 2 para febreiro. Ahora temos que ainda acabar aí co Zelda, pero nada para aí. Que me estaba poñendo aquí uns xogos que este non me lembra a música non sei se me dar tempo a poñer se podes ler aí un pouco que comenta aí Taz Bastillón. Outra mención de honra ao Tumble Pop, a mesma melodía con diferentes versións para cada ambiente. E ahora, bueno, pois no, só me vai sair a versión de Game Boy non sei se é a mesma. Sí, creo que é a mesma música. Bueno, este é o tema principal. Creo que é o tema principal. Pero é a versión de Game Boy. Non o topei aquí o arcade. Tumble Pop, non sei se tedes na cabeza que xogo, Tumble Pop. Non me dou conta, non. Temos que facer unha volta a arcades. Xa sei que igual quedades secos que xa dixestes todos, pero creo que é máis. Tumble Pop era un xogo. Son estos puzzles de acción. Puzzles de acción que son que che poñen un recuncho pequeniño nunha pantalla e tens que quitar todos os inimigos da pantalla. Temos varios. Tirei ou algo? Non foi. Non, foi na miña casa, nin casa. No, foi que algo que se desmayou solo. Vale, moi ben. Claro, Tumble Pop. É o xogo da aspiradora. O Snow Bros, sabedes cal é? Sí. O dos que iban cas bolas de neve e tal. Pois é o mesmo, pero con unha aspiradora. Ai, sí. Eu creo que falaches deste xogo de masa nalgún... Claro, que estou pensando, son parro. Efectivamente, mesma. Aquí estamos xogando no escenario do Tetris de Atari. Iso estaba pensando. Aquí xa viña o xefe e demais. Pois sí, a min este... eu este teño visto, creo, en Galicia a Jarrou, Tumble Pop a Jarrou. Demais, pero bueno, Luigi Mansion versión plataformas, sí, efectivamente. A min este é un xénero que me gusta bastante, os plataformas os puzzles de acción, que para min os trailer o Bomberman, xa sabedes, que tamén banda sonora retro impresionante, que é sintonía deste programa, así que xa está. Bueno, é sintonía a versión de PlayStation, co canon en rei e tal. Pero en fin, dito cal, vamos ir xa ca lista de hoxe. Non vou poñer gañou o do xogo de fútbol, para min é un gañador absoluto. Gañou o xogo de fútbol, bueno, primeiro que vai gañar algo de fútbol aquí en Recuncho, creo. A mí o Time Tracks, adorei o Time Tracks, de verdade.
Bueno, pois ben. Eu Shovel Knight, obviamente xa viña precondicionado, dicía por aí. Entón, hoxe a lista é tal que me tens que dicir as 10 mellores bandas sonoras retro segundo Mojo, Watchmojo, ¿cómo se llama esto? Watchmojo.com. Watchmojo. 10 mellores bandas sonoras retro segundo Watchmojo. Non é unha canción concreta, senón a banda sonora en xeral dese videoxogo. Pequeno anunciamento. Que entenden eles por retro? Va un poquinho máis para diante, va unha xeración para diante. Estaríamos falando de Nintendo 64 para atrás, neste caso. Non, moito máis, pero unha xeración máis a que estamos principalmente falando. Retro de radio non sei. Así que podedes ir dicindo é unha lista que creo que para baixo, vale. sí, para atrás no tempo. Comezou, PlayStation está, non? Sí, tamén estaría PlayStation. Final Fantasy VII. Non hai Final Fantasy VII, pero non vas longe. Talle lá, se queres. Streets of Rage? Saltaches, tiñas que dicir Final Fantasy. Street for Rage está Street for Rage 2 no número 3. Vamos aí. Que esas tiña que estar. É que vou poñer das non coñecidas todos de mazos. Eu, se antes falaba, non sei, pos no xinasio tal, eu isto poño para conducir por autopista. Se quero máis tranquilo para hacer dragón, pero se non vai isto. Dou fe. Sí. Pues bueno, posto número 3 estaría o Street for Rage 2. Mega Drive, Yuzo Koshiro. Vou dicir The Legend of Zelda Ocarina of Time. The Legend of Zelda Ocarina of Time é correcto. Espérate que teño que facer isto así. Número 2. Moi ben, John. Aquí estamos. Co Windmill Hat, que se chama isto ou algo así. Sí, é o muiño. Campeón da Tormento tamén. O Xirarei de Xilríos. Efectivamente. Bueno, veña, dale por aí. Hai que dicir que non hai moitas sorpresas aquí, eu creo que ides ao bien. Moito xa saiu hoxe, de alguma maneira. Pois vou dicir Castlevania Symphony of the Night. Pois dis moi ben Castlevania Symphony of the Night, porque está no posto número 6. Por exemplo, Marvel Dance, pero bueno, que hai moitiña cousa por aí. Veña, pues se queres comentar algo sobre algunhas das que van soando, vos comentaré, pero se non, vamos con máis. Eu quero dicir, non sei se estará, pero quero dicirlo, Sonic 3. Sonic 3? Non queres dicir o 2? Faz ben, porque é Sonic 3? É que banda sonora a escapa, mellor canción. Ai, hoxe estou gañando. Na loita está absurda. Efectivamente, pois a Ice Cap me teña aquí xa guardada para este momento. Está no posto número 8. Aquí en Watchmojo, pues, fa mención ao tema de maquillaxe, además. Listo. A ver, cando arranca aquí. É que isto estaba sacado dunha maqueta dun produtor de Michael Jackson. Isto está reinicio, este tema. Que máis temos por aí? A ver, ides ben de momento? Quitando que nos aceptou o Final Fantasy VII. Pero pode ser. Claro, pero entonces vou dicir Final Fantasy VIII, pero non sei. Non é 8. Veña, apunta de aí o número. É para arriba e para baixo. Para arriba só hai un máis, así que eu diría para outro lado. É que eu non controlo dos Final Fantasy Retro.
Tilada, acaba final. Cal dirías? Non sei, que junio, dan todas aí moi tal. Non sei, vou dicir a do 3. A do 3 en Estados Unidos é correcto, 6. Vamos a sacarlo xa. 6 dixerses por aí. Eu de verdade que misturo as de Super Nintendo entre elas e as de tal. Pero bueno, os 6 sí que ten personalidade. Estamos quitando o tema de Terra. Ten ese momento da ópera, sobre todo destacan aquí Watch Mojo, que intentan... O sea, aquí monta unha ópera coa Super Nintendo e aparece o texto do que sea a letra da ópera, ainda que escoites un lo. De feito, nalgún dos remakes fixeron a versión con letra cantada. É posible, non sei se espero que no Pixel Remaster non, que ainda non probei esa versión. En Advance eu creo que non. Pero non... En Advance non, pero no Pixel Remaster a mí soame que existe. Bueno, esa, sí, é posible. É posible. Bueno, indagaremos. Ides bastante ben, estades sacando... Bueno, aquí o final hubo que puxar un poquinho, pero aí des ben. Veña, hai un que vai ser máis complicado, pero de momento ide tirando cousas. O chat tamén di cousas, aparte de dicir Samantha Fox, que xa vos digo que non é. Como dices que se chama esta canción? Isto é o tema de Terra. De Terra. Pero Sí. Terra non é a canción destas xogueiras, a de non hai fronteiras. Xa sabía que viña aquí. Xa sabía que non iba a preguntar por ningún interese de verdade. Vou dicir Mega Man 2, que sei hoxe. Vas dicir Mega Man 2? No, pero... Número 1! Ai, Mega Man! E aquí temos o teu tema favorito, veña. O Castelo de Wally. Quédanos número 4, número 5, número 7 e número 9. Vamos a ver. Se me acabaron as ideas totalmente. Terra tamén o tema do Larna Lubre, que consta. Que tiporitas. A ver, quédanos... É que de todos falamos xa, menos un xogo. Todos falamos. Temos un RPG, temos un beat'em up, temos un xogo de plataformas e logo temos un first person shooter. E tedes un chat para mirar. Sí. Veña, pois Chrono Trigger, que di por aí Xerxes. Di de Chrono Trigger por aí Xerxes e di moi ben Xerxes porque está no posto número 5 o Chrono Trigger, que tamén falamos antes de e que tamén nos decía alguén do público antes o tema de batalla. Ahora pillamos o tema do bosque. Ben, quen sigue por aí? Na lista hai xogos baseados noutras IPs. Xogos baseados en filmes ou así. Sí. Hai un dos que vos queda, está baseado nunha IP. Entón está o GoldenEye de 64. Non está o GoldenEye da 64, non é o first person shooter. Direivos que un deles é de Nintendo, da Entertainment System, outro deles é de Super Nintendo, e outro estaríamos falando de... Claro, meterno aquí. É de PC, na época de Nintendo 64, o sea, anos de Nintendo 64 é de PC. Porque despois xa nos iríamos a consolas un pouco máis diante da xeración que falamos. Tivo ports para consolas posteriores. Ese é o first person shooter, xa o tedes claro. porque first person shooter e Super Nintendo e Nintendo de saída, complicado. Pues o first person shooter dos outros dos falamos. Falamos del. Dios, pues non o teño claro. Un deles é unha IP, así que ou é os Goonies. E cal é outro que falamos, xa non me acordo. Pensa en verde. Las tortugas ninjas. Tortugas Ninja, o cuarto, o Turtles in Time, que igual Alieina é Super Nintendo tamén, sí, verdade. Turtles in Time é Super Nintendo. Direi que é a mellor versión de Mega Drive, pero tamén eu crecín con esa. No caso de Mega Drive era no Hyperstone Haste, que xusto sacamos a semana pasada, co cal volvemos a pechar o círculo de que todos os capítulos están relacionados un con outro esta temporada, vai ser realizado. Queda vos un plataformas de Super Nintendo e un first person shooter.
Vale, vou dicir o Doom. O Doom sería obvio, non é o Doom. Para min sería seguramente o Doom. Pasa que o Doom tamén... o Doom... A banda sonora de PC non ten nada que ver ca de PlayStation, ca de Saturn, ca de Jaguar... Pero non é Doom. Non é o Quake tampouco. É o Quake 2. Neste caso... Espérate que está entrando aquí. Agora. Arranca. Aquí hai indignación no chat, que a do Quake 1 lle dá 1000 voltas, que Nine Inch Nails e demais. Watch mollo, a min para min é escolla para, o resto son relativamente razonables, que igual che falta un Street Fighter 2, que xa descartamos, porque faltanos un plataformas de Super Nintendo. E demais, pero bueno, para min o Doom a nivel icónico seguramente sería tamén importante se por aí, pero bueno. Que nos, bueno, Quake está no 9, que tampouco está arriba, tá. É a do 2 a que de Nine Inch Nails, vale. O sea, que está en row por Nine Inch Nails, moi ben. Plataformas da Super Nintendo, Super Mario World. Non? Falouse deste Amecha. Entón, tú que... O do Donkey Kong? Pois Donkey Kong, outra vez o 2. O Revenge. Moi ben, que estaría no posto número 7. Bueno, collín esta por non pillar a Sticker Brush Symphony, que sempre se pilla esa, a de baixo da auga, que está moi chula. Composta por David... Non me vou ver o apellido. Deca. David Deca, efectivamente. David Case ou algo así, non me sai. Todos o 2 menos o Sonic e o 3, efectivamente. Quake 2, bueno, Mega Man 2, efectivamente, e Tartarugas 4, técnicamente. 4 é 2 veces 2. Ainda que o segundo que saiu en Super Nintendo, o cual tamén sería 2. E se forreis 2, efectivamente, Ocarina, bueno, Zelda non é, o 2. Pero bueno, aí está. Pero bueno, hasta aquí as bandas recomendadas. Logo, en Honorable Mentions, aquí non me poñen, teño que ir ao vídeo, porque isto estou vendo a versión de texto, pero bueno, tamén había alguna... Non dixestes que ninguna delas. Que estaba Parappa de Rapper, por exemplo, alguna cousiña por aí. Ostras, Parappa de Rapper, madre mía. Sempre aparece por aí, por todas partes. Sí, igual no capítulo que ven, ese é un enganche que temos para o capítulo que ven. Nada, terede lo que ver. Todos a xogar a Parappa de Rapper. Non xoguei para Rapper na vida, o sea, temos un capítulo que falamos diso, pero en fin, non xoguei para Rapper. En algún momento se xogará. Vamos xogar a despedir, veña, ala. A música de que xogar? Entraría no ranking de tal, é do Sega Rally Championship, demais. Isto, a ver se estamos en rabia, a ver se podemos estar a bijuda dentro de pouco, así tamén facemos un capítulo de xogos de velocidade, xa que non sei máis que cando famos arcade. Estou convencido, esta persoa, isto queda grabado, que esta persoa, só escoitando a banda sonora do Super Monkey GP, este señor xogou as tartarugas moitismo. Porque creo que o logo de bijuda é unha homenaxe ao logo de Konami, a nivel de a animación e a música que soa. Hai un par de temas que digo, isto é Tartarugas Ninja, o Metal Attack. Pero en fin, o Celeste de velocidade, todo de velocidades ou farras. O sea, velocidade non ten por que ser veloz, o sea, rápido. O sea, que todo ten velocidade, ao fin. Eu que sei, estas preguntas estas horas, en fin, graciñas a toda a xente que tedes un martes máis aquí no Recuncho Gamer Podcast, capítulo 115. Lembra que tedes máis cousiñas en @recunchogamer en redes sociais. Tamén podedes deixarnos aquí comentarios en Spotify e en YouTube. Tamén, por se hai un tema que vos gusta que ainda non mencionamos por aquí. Así que, nada, pues tamén vos lemos gustosamente. Tamén deixadelle un like, unha cousiña, se hai cosas e darlle un pulgar para arriba na aplicación na que estedes, vos dadelle que mal non vais sentar. Lembrade que tedes os premios de Buego para votar, na descripción quedará vos por aquí tamén o link, tedes hasta o 31 de xaneiro, así que se nos dades aí un mimiño, e tamén ao resto de
de iniciativas e proxectos galegos relacionados co videoxogo, pois seguramente vos lo agradezan. Eu agradecer outra semana máis que ande por aquí Joan Amil e Lara, hoxe falando aquí club de audio, de audioteca. Ben bailados que vamos pa cama. Nada máis, a semana que ven xa inventaremos algo. Boa noite. Salviña.